Muy buenas, ¿qué tal? Yo soy Sandre y quiero darte la bienvenida al canal de Dinámica Creativa, que por si no lo sabes, es este estudio en el que me encuentro ahora mismo, que está en Moaña, y aquí todas las semanas doy clases de producción musical y DJ. Y bueno, el vídeo que vas a ver ahora es el 10º episodio de Café Dinámico, y claro, también por si no lo sabes, pues Café Dinámico son unas charlas en formato podcast que hacemos pues desde aquí, desde el estudio, nos sentamos aquí con alguien y la intención de tener estas charlas pues es compartir perspectivas de distintas personas, profesionales, artistas o gente allegada pues a nuestra actividad. Entonces, celebramos el 10º episodio de Café Dinámico. ¿Nadie daba un duro por este formato? Pues no, nadie daba un duro por este formato, pero aquí estamos en el número 10 y como nos encantan los números redondos, porque el 10 pues es el sobresaliente del instituto, es el número que llevan pues los deportistas, los futbolistas más goleadores, tal, pues para el número 10, para el episodio número 10, no se me ocurrió un invitado más especial que, antes que decir su nombre, voy a poner un cacho de un tema suyo, porque si eres de una zona cercana a donde está este estudio, lo reconocerás rápidamente. Así que unos segundos. Agua, agua, esconde la piedra. Agua, agua, viene la madera. Agua, agua, silencio en la acera. Os dejo con el vídeo, espero que lo disfrutéis. Todas estas cosas de youtuber, ¿vale? Darle like a la campanita, suscribíos, por favor, suscribíos, es muy importante que os suscribáis. Venga, vamos con el vídeo, nos vemos. Cantos anos levas facendo música, tío? Hostia, resultame imposible responderche exactamente, porque... Porque desde que naceche. No, tanto no, pero... Con 8 anos ou así, tiña un teclado Casio, un PT10, que era o que se regalaba nas navidades de moda daquela, xa facía movidas. Cando tive a miña primeira radio de doble platina, de casetes, eu facía remixes, que logo eran cousas como os Max Mix e os... De Mixmaster Mike e esta movida. Esa peña toda, que ahora hai un documental guapísimo que contan a historia desta xente, de como facían, das empresas que había detrás, de como se pelexaban entre eles, rollo mafioso total, lo flipas, sí. Pero eu nací naquela época e escoitaba aquelas cousas, e logo intentaba imitalos coas grabacións. E hasta que, bueno, logo coñecín a peña tal, me dixeron que existían unha cousa que se chamaba caixas de ritmos, e aí xa flipei. E claro. Desde entonces, pero falamos de chegar ao instituto en 1995, por aí sería. O sea, chegaches ao instituto, claro, naquel momento ao instituto ibas non ibas con 12 anos como ahora, era un pouco máis maior, 2 anos máis tarde, sí. Porque había hasta octavo en primaria, non? Claro. Claro, estamos falando do ano 95 e foi aí nese momento, na tua adolescencia, que descubriches a caixa de ritmos, tal, e todo eso. Sí, bueno, a música é algo que xa vai coa persona, eso che gusta ou non che gusta. Pero descubrir que había medios de producción electrónica, máquinas que facían ruido, porque falamos de máquinas. Eu nunca tive a intención de aprender a tocar ningún instrumento. E está guai, algo que... valoro e aprecio, pero nunca tuve a paciencia de pasarme todo o proceso de aprender. Sempre che molou máis de repente, a movida... Perdón. A movida trastear aí, ¿no? A movida máis tecnolóxica que ao mellor poñerte a tocar algo, ¿no? Piano, guitarra ou o que sexa, ¿no? E porque na música que eu escoitaba era música feita maiormente con máquinas. E tiña ese punto que a música tocada non tiña. De novedade, o mellor, ou de reventar a pista de baile, que non encontraba no rock, por exemplo, que era o que sonaba máis pola radio. Eu crecín cando sonaba, joder, eu nací no 79, tive a miña infancia nos 80, as radios que escoitaban Guns N' Roses, todos esos que ahora son nostálgicos, daquela sonaban, sabes? Sí, home, en algún momento tiñan que non ser nostálgicos. E os meus amigos os tomábamos a coña, decir, esta mierda de música, tal, non sei que, tal, e ahora es lo más, ahora lo flipas con Bon Jovi e todos estos, pero tamén nacía o hip hop, nacía as primeiras versións da música electrónica. Non lle chamaría tecno, pero bueno, naquela época sí lle chamaba tecno. Bueno, que estamos falando de
da tua adolescencia dese 95. Claro, pero de ser consciente da música falamos de mediados dos 90. Sí, por eso. Ok. Y por exemplo, nese tramo, ¿no? De decir, de mediados dos 90, sempre hai como un momento, como te explico, como un momento crucial no que ti decides, porque se che presenta na vida, como acabas de decir ti, ¿no? Ese momento de que descubriches unha caixa de ritmos, ¿no? E con eso, os teus gustos, por así decirlo, é dicir, amplíanse a túa posibilidade de imaginar, porque o que decías, ¿no? Pois ves de un tipo de música, pois que pode ser rock, que ten unhas posibilidades tímbricas ou sonoras hasta un punto, pero, por exemplo, claro, cal foi a música ou por exemplo, un grupo, un artista ou o que sexa que ti descubrises que dixeses en plan, buf, eu quero tirar por aquí, sabes? Recordas algo así nesa etapa adolescente como en concreto que dixeras en plan que te atrapase como moitísimo, que che cambiase así como a percepción moito? Pois varios, pero así do estilo de música que falamos e tal, Snap. Snap. Os de The Power. Que teñen máis temas e todos moi coñecidos e tal. E a maneira en como estaba feita aquela música e a sensación que conseguía. Había máis, así máis efímeros, recordo que naquela época andaban CNC Music Factory. Empezaba a escuitarse en España hip hop, xa na radio, xa non era só cuestión de conseguir casetes aí medio de contrabando. Recordo a primeira vez que escoitei un DJ de scratch, flipei. Non recordo como se chamaba, non recordo, é unha pena. Sempre é algo que me gustaría recordar como se chamaba o primeiro DJ de scratch que escoitei, pero era algo que sonaba absolutamente novo, decir, e este fulano fai iso manipulando discos? Dice, que pasada. E... Descubríchelo escoitando ou a mellor de ver algún vídeo ou tal, no? Naquel momento, o toda, digamos, toda importación de música, toda novidade era únicamente audio, o sea, sesa casete, bueno, sesa disco, había ¿no? MTV daquela, que é moi roqueira, pero empezaban a meterse os Fugees, os de Snap estaban tamén, música electrónica, sí que había un mogollón de grupos, si buscas, si rascas por aí, a ver, hai. Sí. A ver, DJs de Scratch naquela época que chegasen aquí como tal, o sea, había moitos, pero non eran tantos tampouco, o sea, ao final sería un Qbert, un Numark, ou o que... No, pero antes incluso, mira, o DJ que pinchaba con Will Smith... Non me acordo ahora como se chamaba. Sí, home, chámase... JC Jeff, DJ JC Jeff. Foi un dos pioneiros do Scratch, aí ando ves. Pouco tempo despois de Grandmaster Flash e os pioneiros do Scratch, o tío estaba aí metendo o Scratch. O Will Smith foi un dos pioneiros do hip hop tamén, hoxe en día está super lonxe. Pero aí estaban. E hasta pode ser que fora JC Jeff o primeiro que escoitei facendo esas movidas. Pero vamos, que aí estamos nesa época na que en España ainda nin CPV, nin... KCO estaría grabando as primeiras maquetas, pero ainda non as tiñan nin publicadas. O sea, xa choveu. Sabes? E de todo isto, porque estamos falando, ano 95, como primeiro contacto, non, descubrimento a mellor, non, de sonidos dese tipo, falamos de Snap, falamos de todo isto, pero cal foi o momento no que ti porque entendo que neste momento ti como que ao mellor descubres unha fascinación, por así decirlo, ¿no? Decir en plan, Dios, esto está guapísimo, que ademais na adolescencia o vives aí hiperintenso, sabes? Pero cal foi o momento de decir eu quero facer isto, ¿no? É dicir, e cal foron os primeiros pasos que deches? Porque naquela época, no momento que empezaches a facer música, seguro que non era con un portátil e uns cascos. A eso me refiro. No, pero sí que empezaba a chegar iso de ter un ordenador en casa. Tive o meu primeiro PC, era un Pentium a 200 MHz, la puta caña da época. E empezaron a chegar os primeiros, bueno, xa existían máquinas antes, Atari, Spectrum, que tiñan programas de facer música. Chamábase Trackers, había algunha versión do Cubase e tal.
pero cando empecé a conseguir as primeiras versións do Cubase para instalar no meu ordenador e ver as posibilidades que aquilo daba, non foi un momento que digas vou a hacer algo guapísimo. Eso vai na mentalidade das persoas. Igual que ti te montas o teu estudio porque é o que queres facer. O teu interés vai por aí. Cae nas túas mans un aparato, pois vamos a intentar facer algo con el. E se o intentas, acabas facendo, non? E así acabas facendo cousas. E logo vas coñecendo a xente e a cousa vai crecendo. E chegas a facer grupos, discos, sacar temas, dar concertos e por aí empeza. O sea, empezaches 100%, dirías, non? Cando comenzaches a facer ti música, a experimentar, a botarlle man a eso, directamente con ordenador. O sea... A música escoitable, sí, porque claro, tiña a caixa de ritmos, eu sempre fun de solucionar con moi poucos medios, e a caixa de ritmos fai ritmos, pero solo fai ritmos, solo percusión. O sea, no ordenador tes un abanico de posibilidades moito máis grande. Necesitas añadir cousas, si coñeces xente que cante ou que rapee, gravar voces, gravar instrumentos e ser creativo. E a maneira de suplir o non ter medios é ter creatividade, que é algo que se ten que traballar, e se traballa e se consiguen facer cousas. Sabes? E por así decirlo, porque, bueno, o sea, ti ademais de... que son cousas que moitas veces van da man, o teu caso é un e eu son outro, que ser DJ e ser produtor eres as dúas cousas, e pinchando, cal dirías que foi o teu primeiro acercamento? Foi como todo a vez, foche descubrindo e tal, ou presentouse unha oportunidade de pinchar nun sitio, ou como foi esa historia? O de pinchar en plan DJ de Scratch, foi por onde empecé eu, foi con En Buenas Manos. O sea, sendo DJ de grupo de rap ao uso, ¿no? O sea, varios MCs, ti pinchando... Foi algo que empezou no estudio, eles todos facían voces, e eu facía metade das bases, a outra metade facía nas Blaze, e eu nos directos a miña función era facer scratch e poñer a música. E iso aí é ser DJ, a función base de un DJ. Pero non facía sesións, eu facía concertos. Claro. Si, non eras, por así decirlo, que, por exemplo, hoxe é unha... Cando se fala de un DJ, a figura de un DJ nun concerto de hip hop hoxe, ou é un formato como moi específico de boom bap, de algo que incluya scratch, ou realmente hoxe o formato de DJ de música urbana é o tipo que está poñendo autotune, metendo efectos en certas secuencias, ou esa movida. Pero claro, para ter contexto, porque para as persoas que a mellor nos estén vendo ou tal, claro, estamos falando dun momento no que era 2 platos, 2 vinilos, scratchear aí a capelas e lanzar os beats tamén e tal. Ni siquiera vinilos, tiña un vinilo para scratchear e do outro lado as bases non as levas en vinilo, porque quen grava un vinilo para levar as túas bases? Non faz unha copia sola, eso sería carísimo. Xa. Entonces, bueno, hoxe en día podría ser posible, pero... Entonces, algún aparato digital que reproducira as bases e o vinilo para scratchear. Claro. Eso é. E, bueno, para tamén arrollar un pouco de luz sobre ese tema, porque ao mellor pois nos pode estar vendo alguén que, cando falamos de En Buenas Manos, non sepa do que estamos falando, pero claro, estamos falando do que sería ao mellor na zona do Morrazo e en Moaña en concreto, a primeira formación de hip hop que hubo, ao mellor. Pode ser, o sea, digo porque ao mellor ti coñeces unha que había antes que eu non coñezo. Sí, había algo antes, pero éramos os mismos. O sea, con outro nome, pero ao mellor era desa mesma peña, ¿no? En que ano editastes o primeiro... Porque, bueno, daquela editábanse traballos, non singles, tal, non sei que, o sea, era como discos ao uso. De que ano estamos falando? Cando falamos de En Buenas Manos, dos lanzamentos que fixestes e tal... Cando recordas o ano que lanzastes o primeiro disco? O único. O único disco, bueno, sí. Bueno, estando eu, logo houve outro, pero estando eu foi o primeiro que reventou. 2001, 2002, non o tiña moi claro, por aí. 2001, 2002. Eu recordo estar no cole e escoitar así sin saber que eso era rap ni nada, sabes? Porque eu descubrín o hip hop e tal no instituto.
pero sí que recordo eso estando eu en primaria, estando eu no cole. O mítico Mama la caña de Moaña se sale, eso é un clásico, o sea, está, falamos de Moaña, está Sil Ríos, Sirarei y en buenas manos la caña de Moaña, tío. Bueno, o sea, sabes que o Sirarei era candidato a Eurovisión. Pues non o sabía, tío. Se que querían mandar a Sil Ríos a Eurovisión con esa canción e non a mandaron porque era en galego. Se non fose en galego, iría. E a coñecería todo. Bueno, máis ou menos se coñece, pero Sí. todavía máis. Joder, pois que... Ese nivel tiña Sil Ríos, eh? Hombre, Sil Que, por Ríos... certo, chamei unha vez, cando estaba en buenas manos. E mira, son de buenas manos, un grupo aquí de chavales, non queres facer unha colaboración con nós? E no, tal, moi amablemente declinou a oferta. Sabes. Pero hubiera sido un puntazo, tío. Hombre, hubiera sido a leche, a verdad que sí. Eu Sil Ríos é un artista local que respeto, Sí. que flipas, e sobre todo, mólame... Vai a parecer unha chorrada isto que vou a decir, sabes? Porque, evidentemente, pois Sil Ríos, joder, pois non tengo nivel de artista, sabes? De Pitbull, sabes? Non é Mr. Worldwide, sabes? Pero non sei, mólame o rollo de que sexa como un tipo normal e cercano, sabes? E que sea un currante, Sí. sabes? Porque está... Cuidado, que Sil Ríos grababa nos mellores estudios da época, eh? Sí. E con compañías grandes. Sabes que él estaba con Juan Pardo. Con Juan Pardo iban a Reino Unido. Ti escoitas tal. os discos de Juan Pardo da época e a produción que tiñan de coros gospel igual Sí, que a música e os arreglos e tal Lo eran flipas, increíbles. Sí. nivelón, eh? Sí, Cuidado con Sil Ríos e con Juan Pardo. Sí. Totalmente de acordo. E aproveito este espacio para decirche, Sil, estás convidadísimo a vir aquí, por favor, sería un placer enorme. Pero sí, o sea, totalmente, pero sin desviarnos do tema que estábamos falando. Claro, estamos falando, digamos, en la que pudera haber algunha formación de hip hop previa así a nivel local ou tal. Claro, estamos falando do primeiro grupo que os reventou aquí a nivel local, sabes? O sea, que vos conocía todo puto Cristo e que joder, incluso se conta, ¿no? O sea, porque eu non vivín esa época, eu era moi novo, pero de facer concertos con unha verdadeira afluencia de peña bastante tocha e en sitios insospechados e cousas tal. Contanos algo de eso, por favor. Encantaríame que nos contases algo de eso, tío. A ver, mi madre, que en buenas manos son un mogollón de recordos, tío. A ver, podoche soltar un para logo ti divagas sobre dispara. eso. Eu sei algo de un concerto mazo mítico do que escuitei moitas veces falar a peña máis maior que a min, dun concerto no Embalse de Meira. Embalse de Meira? Ou algo así, como un concerto que hubo así como formato rave, tío, ou algo así, sabes? Non eran buenas manos, entonces. No, vale. Igual eran os mesmos personajes, seguramente, non sei se o Blaze ou Tutu, o mellor, pero aí non eran buenas manos, non era ese nombre aínda, vamos. Vale. Pois entonces tes que disparar ti anécdotas, tío. Pois tiña un recordo aí equivocado. A ver, que daquela, tío, nos xuntamos uns cuantos no instituto. A que instituto iba? Desde Moaña? O sea, ibas ao instituto a Moaña. O todo. Rosal, sí. O Rosal. As Barsas. Sí, as Barsas. Por ali nos coñecemos, o Blaze estaba no instituto. E aparte de Blaze era amigo da familia, sabes? Os nosos pais se coñecen, son amigos tamén da infancia. Nacho non estaba, e Tutu era colega de Blaze, pero non estaba no instituto. Ainda que se deixaba ver bastante, viña para ali a moto a fardar e tal. Moi de kinky moañes. E claro, por isto de que os que temos así esta inquietude da música, nos mola quedar e facer movidas e tal, pois empezamos a quedar. Al principio quedábamos na miña casa, nun estudio improvisadísimo, que non era ni a 10ª parte disto, pero ali íbamos facendo movidas, chegou o ordenador, empezamos a equiparnos, Luis montou o seu tamén, e empezamos a facer música. Estamos falando dese ano 2000, 2002, esa... Sí, bueno, os anos previos, un par de anos antes, digamos, empezou a xerminar a cousa,
Y nos molaba aprender sobre rollo, nos molaba aprender sobre aparatos, sobre sonido, aprender a... Como compoñer non chegamos a estudiar música, pero sí que había mogollón de xente que sabía de música e tocaba instrumentos e os invitábamos a que viñeran a colaborar e todo o mundo viña. Entonces empezou a crear unha riqueza musical aí e tal, e sobre todo unhas ganas. Me pasaba outro día estiven pasando grabacións de cámara de vídeo, as que había antes, en cinta digital, a ordenador, de concertos, dos primeiros concertos en Buenas Manos. E claro, ves desde fora, ahora, co paso do tempo, decías, tíamos unhas ganas de que nos comíamos o puto escenario, tío. Salíamos que o dábamos todo. Estuvera mellor ou peor, con mellor ou peor sonido, ou mellor ou peor producido, da igual. Disfrutámonos máis que o público, tío. Sabes? O pasábamos guai. E empezou a haber un rum de que había uns tíos aí, de que facían a música novedosa, que daquela era novedosa, tal, e claro, chegou un momento que empezamos a dar concertos. Xa escollemos un nombre, tal, se cerrou, digamos, a formación, xa estábamos, aínda non tíamos o disco grabado, cando empezamos a tocar en directo. E recordo que flipamos, porque se petaba. Ainda non tíamos o disco sacado, pero de repente se petaba. Logo sacamos o disco, vendimos 1.200 copias nun pobo de 20.000 habitantes. Bota contas. Hai un 25% de disco de Buenas Manos per cápita. Imagínate se chegamos a dar o salto a español. Pasoulle algo parecido, porque aquilo era máis unha maqueta con disco. Nos queríamos que fose un disco, pero sonaba máis a maqueta. Algo parecido lle pasaba a Estopa, que o run a nivel español era si deron o salto. De feito, son as putas leyendas. Estopa, eu recordo, o sea, de ter un Discman, ir en primaria no cole e escoitar o que se chamaba a maqueta de Estopa, que era o que estaba realmente guapo, sabes? Sí, Queixo mismo. Sí. Ahora Queixo ten un nivel de calidad que flipas. Pero ese nivel xa teñan as maquetas de casete que grababa aquela. Sí. E coñecíamos 4, sabes? E entonces, que pasa? Logo se sacou o disco que era unha puta locura. O sea, eu iba pola calle e os coches pasaban con a nosa música petado, con as ventanillas baixadas, e a nosa música a toda leche. E nos concertos, fóramos onde fóramos, se petaba. Se petaba, sempre. Naquel ano, naquel tempo que durou a cousa, non é que estuveramos de moda, que estábamos en todas partes. E foi un shock. E claro, eso trae tamén despois consecuencias a nivel personal de como asumes ese éxito. E bueno, que sei, aí cada un podrá falar da súa parte. Pero unha vez que probas iso, queres máis, tío. Xa, a ver, normal e lógico, claro. Todo o mundo quere máis, porque ves que, joder, que ti fas que consigue chegar a xente desa maneira. Pero que pasa? Que chega un traballo que por X razón conecta coa xente. Sí. E ti pensas, bueno, no seguinte disco escacho o pesejeiro. E non escachas, tío. Xa. E bueno, no meu caso, no seguinte disco, con Extraperlo, casi igualamos a marca. Quedámonos moi cerca. Xa. Moi cerca. Si a Extraperlo lle sumamos a parte de internet, os miles de visualizacións que temos e escuitas e tal, sí que superamos, pero non se pode comparar, porque daquela, que en Buenas Manos non había internet. Sí, nos vendíamos CDs nos bares. E era a maneira que falábamos antes. Te metías nun estudio con uns colegas e uns aparatos básicos. Te currabas unha música hasta aquilo, vale, ok, me mola como sona, tal. O poñías a uns cuantos colegas e tal, e que facías? Grababas un CD, te imprimías unha portada e levabas aos bares a vender. Así foi como vendimos nós as 1.200 copias. Como cambiou hoxe en día, tío? Como cambiou hoxe en día? Hoxe en día, xa, para empezar, o CD está obsoleto. Seguramente o único aparato que tes en casa que reproduce CDs é o coche. Sí. Todo cambiou. Redes sociais... Joder, nos redes sociais non tiñamos nada. Bueno, a ver, naquel momento tampouco había. O Había... sea, estamos falando nos 2000... Nin MySpace había, que Claro, chegou máis por tarde.
Chegou máis tarde MySpace. Todo era rum. Estaba no internet, rumores, o que se chama, ¿no? Internet 1.0, o sea, solo había información aí, pero ti non podías subir nada aí, sabes? Sí. Pero bueno, logo, a ver, anécdotas de concertos, mira, me acordo unha vez que estábamos na xira do Maquetón, dos 40, de Radio Vigo, e fomos a tocar a Playa de Patos. E estaban ali tocando e de repente estaba ali a meu rollo e tal e de repente Tutu desaparece e hostia, onde foi Tutu? E de repente volve cunha bici infantil no escenario e colle, se monta na bici e a rapear dando voltas na bicicleta. Eu flipo, pero este coño roubou a bicicleta, de onde saliu a bicicleta? Era un nivel de espontaneidade, sobre todo Tutu, tío. Sí, hombre, valía o seu peso en ouro no escenario. Ti sabes o que é estar atrás do escenario ali controlando a música e tal? E no momento en que empezaba a facer xogos coa xente, todo Dios ríndose, pero partiéndose o cu, que decías, o Tutu, se non fose en sí, houvese sido monologuista, bueno, sí, e se houvese gañado a vida igual, tío. Xa. Porque era, non sei. Eu hai unha cousa, tío, bueno, sobre todo do disco de Extraperlo, porque, bueno, a raíz de falar contigo, cando se escribín, fai un par de semanas ou así, tuve así un momento de nostalgia. Entonces fun aí a Spotify e dixen, joder, vou a poñerme aquí o Parsis Live, tal. E ten unha movida, as letras de Tutu en concreto, que é que, o sea, a estrutura ou a dinámica de facer letras pop que se che queden metidas na cabeza existe desde antes, ¿no? O sea, desde fai moitos anos, pero naquel momento, no rollo rap, no rollo hip hop, non era tan usual, por así decirlo, que a canción tuvese un estribillo. As cancións de rap eran densas en lírica E repetitivas. Sí, pero repetitivas eu creo que máis en temática que en estructura, sabes, de que se che quedase grabado na cabeza, vale, tal, e tú ten o que decías, tío, unha espontaneidade, sabes, para é a sensación que me deu, porque todos os temas teñen como un estribillo que é como que se che queda grabado, as cuidas unha vez e se che queda aí... Aí Iago Tolo ten moita responsabilidade tamén. Bueno, tamén, sí. Non sei os estribillos, así, os temas potentes. Bueno, os estribillos os facían entre Tutu e uns Tutu, outros Iago e tal. Iago tamén é un tío de moita naturalidade a hora de crear, igual que Tutu. Fíjate que Iago improvisa as letras sobre a marcha no estudio, cando quedas con él para decir, vamos a hacer un tema tal. Non hai letra, a dinámica é eu lle poño a música e el vai inventando a letra e a melodía ao mesmo tempo. Daí se van collendo cousas, logo se pule un pouco, reordenamos e queda a definitiva. Pero é tamén un talento de carallo. Sí. Bueno, é o voso colaborador por excelencia, ¿no? O sea, ao final, o hit de White Widow, que é o hit de unha generación moañesa / morracense. Xandre, que aínda se escoita. Sí, claro, seguro. Que os chavales de primaria ahora aínda escoitan Extraperlo, tío. A ver, sí, seguro. Que flipo, Sí. Claro, a ver, era unha movida, tío, creo, moi auténtica, tío, e moi, sabes, moi interactiva, moi creíble, moi, sabes, que é fácil que te sintas parte, porque ao final, a ver, o sea, a música hip hop desde os seus orígenes sempre foi como falar de cousas do día a día, a veces dunha maneira determinada, uns estilos máis violentos, máis elegantes, máis tal, pero creo que conecta por ese motivo, sabes? Sí, un rollo moi pegado á realidade, moi callejero. Sí, moi callejero e tamén simple, non sencillo, vale? É dicir, simple, non sencillo. Me gustou. O sea, esa é unha frase de Eric Urano, pero quería recalcarlo así por ese motivo, sabes? Porque é como que che entra fácil, pero non é música, sabes, genérica ou tal, sino que está currada dunha forma tal. De aí quería tirar un pouco do... Pero déxeme facer un inciso, porque cando foi na época xa de Extraperlo, empezou a vir outra xeneración de MCs, entre os cales estaba este home,
un MC destacado de Moaña, que rapeaba de puta madre, que lle pedín colaboración, se me dixo, no, yo ya no rapeo y tal. No, por favor, gracias a Dios. Sandre rapeaba guai, era crema. Sí, sí. Pois, bueno, eso é algo que quería falar contigo despois, pero foise un pouco o santo ceo. Rompeche o esquema. Ahora mismo, sí, rompeche o esquema un pouco. Falando do que che decía, no? Da simpleza coa que che chega, é dicir, que é unha música, por así decirlo, como que é fácil que che chegue, non tes que buscar así recovecos para entendela, sabes? É algo que... Non hai que ser un erudito. Claro, sempre, sabes, que che entraba guai, sempre ritmos, vamos a decir, como alegres ou bailongos, tal, dentro do estilo hip hop e tal. Pero eu sei que ti tes como tamén, pois, unha fixación, que eres un apasionado tamén como da música máis tradicional, máis folclórica e tal, e sempre foi algo que intentaches como incluir, porque, por exemplo, no curro de Straperlo, pois tes colabo con Anxo Lorenzo, sempre foches unha persona... Eu sempre, é algo que, mira, nunca cho dixen a ti, pero sempre yo dixen a Mazo Peña, ahora que con todo respeto ao mundo a Bayuca, o que vou a decir, pero que a Peña dice ahora como en plan, no, é que Bayuca, joder, xuntou aquí o tal, e como, tío, vos non conocedes a Xavi García, sabes? Eso hai moitos anos que se fixo xa. No, pero bueno, o sea, todo guai. Anxo colaboraba con Buenas Manos, algo tiña por aí. Sí, pero bueno, o que che quero decir con esto é que ti sempre fuches unha persona como productor, é dicir, o rap sempre se produciu caixa de ritmos, samples, tal, non sei que, e sempre recurrindo a moita música pregrabada, é dicir, cando falamos de samples, ir a un vinilo, samplear un vinilo, esa canción, ou xa na era internet, samplear un archivo digital ou o que sea, pero ti sempre tiveches unha fixación ou sempre te sentiches atraído por a instrumentación máis tradicional e tal. Pois contanos un pouco sobre isto, algunha anécdota ou algo que nos poida interesar aí. Eu non consumo música tradicional, música folk. Pero xa con En Buenas Manos aprendimos dúas cousas moi importantes. Unha é que a música electrónica costa darlle alma. Os aparatos sonan fríos. E para que sonen humanos, funciona moi ben traer alguén que toque. E entre os que nos traíamos estaba Anxo Lorenzo. Un crack. Anxo Lorenzo, un intérprete de moitísimo nivel. Con el fixen traballos e tal, entonces quedábamos moitas veces no estudio, facíamos cousas para él e él grababa cousas para min. Algo que lle teño que agradecer a Anxo é que sempre que lle pedí unha colaboración sempre estuvo disposto e de aí saliu esa mistura que ti dices, porque a segunda cousa importante que aprendemos con En Buenas Manos e máis aínda con Straperlo, e que ahora está super de moda, Bayuca, Tanxugueiras, Nenas de Casandra, e toda esta mezcla coa electrónica que hai, é que se queres ser universal, parte de ser local. E se integras os ritmos que nadie máis ten porque son de donde ti vives, aí vas resultar curioso, vas a traer a atención de todo o mundo. E esa é a clave. Intentar chegar á universalidade a través da localidade. Pois mira, é un bo... Bueno, podría considerarse un consello isto tamén, pero... E aparte que a música tradicional que pega ben coa electrónica é música de bailar. O sea, de por sí, é música de festa, o sea, o concepto casa perfectamente. Sí, totalmente. Sí, eu cando che decía que este día tiven así como esa especie de momento remember melancólico tal, claro, os últimos temas do disco, ou polo menos en Spotify, porque non reproducín o disco físico,
que o teño, pero non o reproducín, pero son temas de electrónica, sabes? Son temas que podrían ser de Prodigy o sea... Gracias. No, quero decirche, no estilo, sabes? Que son como un breakbeat, Sí, sí. con... Chupaba moito Prodigy daquela, Sí, de feito... Non é casual que che sona Prodigy. No, sona moi a Prodigy. De feito, é algo que en concreto a ti che teño que agradecer porque foches a persona que me descubriu, o sea, coa que eu descubrín de Prodigy foi contigo, sabes? E foi algo que joder, sobre todo hoxe, nos temas que che acabo de ensinar ou tal, pois creo que quizáis o meu primeiro contacto co breakbeat pois foi ese. E ademais é algo guai porque tamén considero que, por exemplo, sabes, bueno, non sei como explicar con palabras o que quero decir, pero gústame porque a miña, é dicir, os recordos ou o que hai unha parte na que baso ou cimento a miña relación contigo que ten que ver con iso. Sabes, ten que ver con haber descuberto cousas as que hoxe, ao mellor, sabes, pois lle dou como un sentido especial, sabes? Digo en plan, pois igual non me acordo da primeira canción de The Prodigy que escoitei, pero acórdome de que o descubrín contigo, sabes? Entonces eso mólame bastante. E enlazando con isto un pouco todo o que ibas a empezar a comentar antes e dixeches da seguinte xeneración, molaríame, tío, porque ti e máis eu, cando nos coñecimos, pois eu tiña como 15 anos ou así. Sí, tío, erades uns charrecos, tío. Éramos moi novos, tío. Pero a min unha movida que me fascinaba bastante, eu naquel momento, bueno, 15 ou 16 ou así, creo, pero bueno, por aí, o sea, adolescencia... Sí. Ecuador da adolescencia aí. Unhas pintas tiña este home. Bueno, rapero de la costa oeste. Bueno, éramos varios, o sea, creo que... Os demais eran peor. No, pero ibas a decir que, joder, eu, mira, daquel momento, bueno, igual que recordo, por exemplo, de ti esto, recordo de Lupi, que ademais Lupi é un dos meus mellores colegas. Por exemplo, pues, descubrir a Jay Dilla porque lle molaba a Lupi, sabes? Creo que é algo que, ou de Prodigy igual, sabes? No camiño no que estás te hubieras cruzado na vida en algún momento porque te ibas a cruzar, pero son dúas cousas que teño como super asentadas. Con Lupi pásame con Jay Dilla, contigo pásame con The Prodigy, pero eu recordo especialmente cando íbamos ao estudio e gravábamos cousas contigo e tal, a versatilidade de decir en plan, pois, joder, sabes, daquela, por exemplo, máis Nogue e esta peña estaban como todos flipados facendo G-Funk e toda esta movida, e ti te facías uns beats de G-Funk que eran increíbles, tío, sabes, que eran increíbles. E que non se publicaron, tío, que grabamos un disco con eles e nunca viu a luz. Sabes, tío. E os temas estaban guapos, Sí, e ademais todo producido por ti tamén. Sí. Pagado e todo, e non o quixeron sacar. Non sei sabes. Por qué. Bueno, a ver, daquela, o sea, tamén moitas movidas de adolescentes, de tal. É bonito que seguimos sendo todos colegas e tal, sabes? Ahí, entonces eso está guai, pero bueno, supoño que movidas da época, sabes? O sea, de ser uns críos, tal, e sabe Dios, ¿no? Pero eu contoche que cando despois viñan os rapeiros de Vigo ao estudio, eu ensinaba algún tema dos vosos, e poña, mira que facemos en Moaña. E sei quenes son. E como se llaman? E chamaba a atención, Sí, estaba guai. Home, en aquel momento, a mí unha das cousas que me flipaba de ir ao estudio contigo era a túa versatilidade, tío, sabes? Porque podías desde, pois joder, sabes? Os temas de que facías con Nogue e con esta peña que eran como máis super yankee, tal, super West Coast, aí, sobre todo super West Coast, e rollo moito G-Funk, moito, como se chama este, vocoder, tal, ese rollo, e logo o rollo de Extraperlo, que
compartía raíces un pouco tamén, pero era como incluso había temas como un pouco máis jamaicanos, tal, algo así, moito máis influencias de reggae tamén, tal, pero sempre me flipou eso, tío, a versatilidade que manexabas como con un montón de estilos. Pero quero preguntar, o sea, ti naquel momento, porque suele pasar, o sea, a mí, por exemplo, pasoume en concreto, por exemplo, a nivel local, sabes, non con vos, sabes, pero sí en xeral, por exemplo, hai como os cambios generacionales, sabes, sempre, bueno, vamos a decir, como que se generan certas friccións, falo de a nivel artístico, sabes, de decir, Sí. tal, Sí. pero, por exemplo, eu gardo un recordo guai de aquel momento, sabes, de tanto con grandes como con vos e tal, como que sempre foi unha cousa moi, sabes, como moi, como se dice, como... De andar por casa. Sí, bueno, de andar por casa, pero no sentido como moi de que eran uns lazos que eran máis importantes que, sabes, que Sí. que simplemente pois a mellor pois facer música ou de desarrollar unha idea determinada, sabes, e que o resultado fose A ou B, sabes? Pero ti realmente, no paso a generacións posteriores, ti, por exemplo, que cambios vías, por exemplo, en nos ou nos nosos colegas en aquel momento, sabes? É dicir, falando de aqueles inicios ou aquelas primeiras arrancadas de Buenas Manos, Extraperlo, tal, non sei que, a cando nós éramos adolescentes, porque isto é algo así interesante de comentar, sabes? Porque estamos Sí. falando neste momento, estamos falando a mellor de un 2008, 2000, Sí. entre 2008 máis ou menos, 2007, tal. Que cousas vías que eran como diferentes ou que che chamasen así a atención ou tal? Que me pedíades unha música que para min era máis simple. Aínda que estaba moi cerca do que nós facíamos, igual é porque eu tamén tendo a complicar as cousas nas miñas producións, pero vos chegaba con facer rapeadas de 5 minutos, un mínimo estribillo, e xa está, non? E eu sempre intentaba añadir máis sonidos interesantes, ampliar diálogos de unha peli ou algo que non te esperaras para que encaixara guai. Claro. A voz coa base e as rapeadas largas xa vos chegaba. E sonaba guai. E a moita xente lle gusta, sí. E, de feito, eu coñezo xente que lle gusta hip hop e me dicen, hip hop, pero repetitivo, tío, aí. Repetir, el loop aí, así es como mola, aí repetitivo. Hai xente que lle gusta iso, Sí, sabes? está ben. A repetición ten un gancho moi potente. Se ve tanto no tecno como no hip hop tamén, máis no tecno. Sí, home, claro. Pero a música basada en loops, ese rollo de repetir un motivo que che mole e repetilo, xenera un gancho no cerebro que non sei por qué, mola. Sí. Sí. E mola que un músico de conservatorio che dirá, eso es una mierda. No, mola. Sí, Ao total. cerebro lle gusta. Sí, a ver, de feito, joder, si saindo do caso concreto, ¿no?, que che acabo de comentar, pero ao final, o sea, os inicios do hip hop eran samples de 2 segundos, 3, e facer que eso fose eterno, sabes? Todo o rato, sabes? E sí, o sea, totalmente de acordo, sabes? O sea, a música ao final, si ti tes un loop guapo, o sea, os que nos gusta samplear, sabémoslo, o sea, ti cando topas eses 3 segundos de sample que están guapos e generas un loop no que podrías vivir aí, sabes? Pois está guapísimo. Me pasou unha cousa o ano do COVID, 2021, non foi? 2020. 2020. Vale. O ano anterior, eu cheguei a casa dun amigo e tiña ali un montón de vinilos. E me dixo, no, que é unha discoteca que cerrou e me deron os vinilos todos para min. E bueno, pues vamos a investigar, porque aquí hai unha mina. E ali me levei o plato e gravamos. E gravei 2 compases dun tema funk. Pero gravei nos a metade de velocidade. E daquilo reordenei, fixen a produción e tal, fixen un loop. Pouco tempo despois, o meu amigo produtor chegou
unha cantante de Estados Unidos que quería producir o disco aquí. E necesitaban bases, pedían bases para empezar a producir. E lle mandei unhas cuantas, esa foi unha delas. E lle molou. Moloulle a base, como estaba feita. Sonaba unha especie de reggae extraño, super orgánico e todo. Saliu daquel sampler de vinilo. Ao final aquilo foi producido e tal, e foi editado en Estados Unidos. A canción chamábase New Year's Eve, o sea, a víspera do ano novo. E publicou unha o 31 de decembro. Na primeira semana do ano seguinte, que foi este ano do COVID, saliu na lista dos mellores temas do New York Times. Hostia. E hai un crítico moi coñecido en Estados Unidos, un tío destos que ten unha opinión de moito peso na música, e saca os mellores temas da semana. Pois ese estaba por riba de Paul McCartney, tío. Joder. Nos puso por riba de Paul McCartney. Guapísimo. Sobre a base desa, o sea que para que vesas o poder que tens ampliar vinilos, tío. Sí, o sea, samplear calquer cousa, en verdad. O sea, non, Sí, o, sí. o formato ao final da igual, pero sí, totalmente. Totalmente. E que che iba a decir? E bueno, de aquel, é decir, por exemplo, ¿no? Estábamos falando, por retomar un pouco do que viñamos falando, non? Desa xeración siguiente a vos, que ao final pois estabades vos, estaba Lupi, bueno, logo en Buenas Manos seguiu por Cali outro Lupi, lado. grandes. Sí, Cali Lupi e tal. Bueno, hermanos sacaron outro disco, pois xa non estábamos, nós, Sí. aí hubo... Sí. E claro, a ver, naquel momento hubo como unha especie de... Sobre todo, estamos falando esto a nivel estatal España, ¿vale? Que nos ao final sempre estivemos bastante ligados culturalmente a Estados Unidos por movida, Sí. por movida hip hop, electrónica e tal. Anglosajona, sí. Sí, totalmente. Pero, claro, como, por exemplo, o cambio na música urbana, naquel momento no que estamos falando, de que vos, pois, erades en Buenas Manos, tiñades un sonido que era novedoso, o que nombraches antes, non? Desa xira Maquetón 40 principales, todo isto, pois, a posteriori con Extraperlo e tal, pero, por exemplo, desta época, por exemplo, nos na nosa adolescencia, eu sobre todo por Nogue, que Nogue naquel momento dos meus colegas, o sea, era a persona que máis a vanguardia iba, pero con diferencia, o sea, años luz de todo, sabes? O sea, punta de lanza total. E descubríamos estilos que se facían no sur de Estados Unidos, que era como, pues, por exemplo, toda a movida de Lil Jon, toda a movida Rick Ross, T.I., non sei que, todos esos sonidos como máis electrónicos, máis de caixa de ritmos que sonaban como a plástico, tal, un pouco esa historia. Pero claro, eso, pois co tempo, sabes, falando pois en términos de hip hop, acabou evolucionando no que terminou sendo trap en Atlanta e tal, pero a donde te quero levar foi realmente naquel, bueno, antes foi o fenómeno Eminem, no? Que foi como arrasar en listas de ventas e vendendo CDs e aparecendo en todos os países do mundo. En España pegou durísimo. Sí. Pero ti naquel momento, o sea, podías intuir, visualizar ou o que sexa, ou hasta que punto che sorprendeu a viralización ou a sentación total de un xénero como hip hop ou como a música urbana, con todas as súas vertientes, subvertientes e todo isto, porque ao final música urbana acaba sendo un caixón desastre donde se mete unha etiqueta moi amplia. Unha etiqueta moi amplia, que bueno, eu considero, no seu momento hasta de tuve en tirria, sabes, pero ten que haber un nome para eso, sabes? E se a sociedade non está preparada para decir que este tema é medio dancehall, medio tal, pues música urbana, ya está. Todo se etiqueta, e a música tamén. Sabes, ese rollo. Pero de aquel, é dicir, ti
como asimilaches, como che sentou isto, hasta que punto o que sei, seguiches investigando tal, ou descubrindo grupos novos, ou descubrindo novos sonidos, un pouco como foi a evolución desde ese momento hasta pois nos anos posteriores, por así decirlo. Hacia onde tiraches, por exemplo? Cando nós empezábamos na época das cintas e os vinilos, os grupos eran moi minoritarios. Bueno, se coñecía a Public Enemy, igual eran os únicos, porque facían colaboracións con peña de rock, con Aerosmith e tal. Se coñecía a Randy MC, sí que había grupos estrella de hip hop, pero a maioría do que escoitábamos, os que nos molaba o hip hop, eran grupos bastante underground. E claro, logo, na época de Tupac, logo Eminem, Snoop Dogg, aquilo subiu un mogollón de nivel e de repente se escoitaba na radio. Hubo un cambio aí. Para mí tamén foi ese ti dirías que foi evidentemente o primeiro cambio. Escoitarse na radio é o gran cambio. Claro, exacto. Pasar de música que consigues por colegas a escoitar na radio. Porque na radio xa quere decir que xa o negocio alcanzou unhas cifras moi grandes e xa pasa a ser parte da cultura popular a un nivel moito maior, non? E, a ver, eu seguín facendo cousas de hip hop porque sabía facelas, pero sí que é verdade que me empecé xa a fijar como que isto ya non mola tanto. E me empecé a fijar máis na electrónica. E segui un camiño parecido ao que estás seguindo ti agora, que estás aquí a tope coa música electrónica, cando nacemos no hip hop. Que é curioso, porque vexo sintetizador, equipo de DJ, caixa de ritmos, digo, joder, tanto sirve para facer hip hop como electrónica, sabes? As habilidades son as mismas. E se relaciona bastante máis. Sigue habendo xente moi pureta. Eu teño colaborado con xente en Vigo, hai un MC, igual non moi coñecido, que se chama Smash, que leva un montón de discos. Sí, Smash, joder, claro, mítico Smash. Ese, sí, claro. Smash, sí, señor. Que é un tío que fai hip hop de corazón. E sigue facendo música hip hop pureta. Sí. Sin ninguna intención peyorativa, que eu colaboro con él, y sin ¿sabes? ninguna pretensión ni nada, Sí, claro, sí. sí. Slowly sigue facendo temas, Joder, Slowly é un puto maestro, sabes? Sí, Slowly é un respeto absoluto, de feito... Slowly era un pioneiro na música, no hip hop galego antes que nós, tío. Que cando nós estábamos empezando, Slowly se estaba grabando en estudios por aí, tío. Sí. Bueno, a Slowly teño un respeto brutal porque unha persoa... Hai moita xente que pioneira, sabes? O sea, do meu arredor. Eu tamén son un fiel defensor da movida dos referentes locales, sabes? De decir, da peña que podes tocar. É dicir, pois como que che decía antes de J Dilla e de Lupi, sabes? Pois é dicir, J Dilla guai, pero me lo enseñó este pavo y lo que vale para mí es la relación con este pavo, ¿sabes? Sí. Esa movida, ou contigo ou tal. Pero con Slowly, tío, pásame unha movida que igual que, por exemplo, a nivel, voy a decir estatal, pero o estado é o mismo, pero refírome Flavio Rodríguez co R&B facendo pois desde Barcelona, tal, que foi un visionario, o sea, decirse, os temas de pop que se fan agora son os temas que non os mismos que facía Flavio Rodríguez fai 10 ou 15 anos, pero teñen a mesma raíz, sabes? E este pavo foi precursor en esta movida. E Slowly, tío, para min era como... Eu recordo, o sea, cando descubrín a música de Timbaland en su época dorada, que Timbaland ahora está facendo cousas un pouco de snitch, hai que... Non escoitei, eu me quedei coa época boa. Sí, aí teño respeto. Ojalá non me enterase das cousas que me enterei así fai meses, pero bueno, respect Timbaland sin fallo. Pero por exemplo, o sea, cando eu escoitaba The Way I Are de Timbaland ou escoitaba os temas que facía con Nelly Furtado, sabes? E Slowly estaba en esa puta movida. O sea, ese pavo estaba facendo unhas movidas increíbles, sabes? E en aquel momento, por desgracia, creo que moita peña non as entendía. Sonaba pro cando os demais sonábamos aficionados.
Sí, pero sobre todo xa non pro no sentido de ao mellor calidade ou tal, sino no sentido de visión artística, Sí, tío, de que sí, este sí, sí. pavo, sabes, foi entender uns códigos antes que moita peña, tío. E telo, sabes, o que che digo, de referente local, sabes, de persona que podes tocar, de persona que conoces, que podes falar e tal, un respeto maximísimo. E creo que, a ver, igual me equivoco aquí, vale, non me quero tampouco colgar porque non teño ChatGPT aquí integrado, sabes, para preguntarlle quen estaba antes, pero paréceme, o sea, a nivel Galicia, pionero de rollo R&B, música hip hop de club e tal, paréceme Que fixera, totalmente. que fixera, que gravara antes O que producira, sí, sabes? Cuidado. Ti coñeces La Familia de Vigo? Sí, claro. Sí, sí. Por aí andan ou igual son anteriores, Sí, bueno, pode ser, sí. Co Roti, o Coque, o Bansi Sí. e tal. Pero xa máis atrás deles, xa non sabría. Había un DJ, non me acordo como se chamaba, non sei se era de Ourense ou algo así, facía scratch, pero non producía temas. Xa, O sea, había cousas, pero non eran a nivel de producir música. xa. E, por exemplo, volvendo ao que estábamos dicindo antes, de aquel momento, falábamos, ¿no?, daquela explosión do hip hop, da movida Eminem, Snoop Dogg, tal, non sei que, de empezar a sonar na radio, patatín, patatán, pero tamén hai un momento, poucos anos despois, que xa foi como pop total, ¿no? Incluso coa escena que hai ahora mismo en España, falamos ya mellor de 2010 a 2015, todo, pois, Zetangana, tal, non sei que, estamos dando un salto no tempo Sí. de 10 anos, ¿no? Pero nesos 10 anos foi nos que se germinou toda esa historia. Pero ti naquel momento, o sea, hoxe hai algo como de hip hop ou tal que sigas aí metido, que che cause como especial interés ou tal, algo que che teña sorprendido, que a mellor queiras recomendar ou tal? De hip hop, a verdade é que hoxe en día estou bastante desconectado, non sigo as novedades. Escoito a veces a novos artistas, pero en xeral non me enganchan. Sí que me siguen enganchando, igual que ao principio, igual que cando facía maquetas que hice eu. E igual é polo feito de manter esa esencia. Pero non sabría decir así un artista que me flipe, como me flipaba Tupac, como me flipaba, non sei, Dr. Dre ou... Xa, a ver, é difícil non cando... nese nivel, cando escoitas a primeira vez a Eazy-E ou... Claro, a ver, xa, é que estamos poñendo... Así, de tanto impacto, non. Xa, Porque ahora escoitas hip hop e pode estar ben feito e dices, hip hop ben feito. Pero non é, que pasada que me suena nuevo. Non, xa non é nuevo. xa, é un pouco eso. Dirías que, por o que falabas antes tamén, de poñerte a experimentar na electrónica, porque, por exemplo, a min algo que me pasa, que vindo do hip hop totalmente, claro, cando empeces a producir e tal, eu, por exemplo, unha das cousas que despois de ter producido pois para o colectivo que tiñamos, que se chamaba Original Haters, que sacamos un EP non é máis eu, producido por min, outro disco de Ivo non producido por min totalmente, pero ten Slowly un beat aí tamén, é verdad, mira, non me acordaba desto, pero producido tamén por máis peña e tal. Pero, por exemplo, pásame, que non sei se a ti che pasa o mismo, gustaríame que o compartises, pero pásame que sinto que o hip hop creativamente, a nivel instrumental, como que me siento un pouco limitado, sabes? Porque notas como que Sí. ao ter que cantar alguén encima, sabes? É como, joder, pois podía estar completo solo co que eu lle meta, sabes? Sí, porque se o pensas, ao final do que se trata a hora de facer música é de buscar novos límites, Sí. de buscar cousas novas, porque se non perdes o interés. É como se ti comes todos os días o mismo, sabes? Hai un plato que me encanta, vale, podría comer unha semana inteira, vale, pero unha semana, despois busca outra cousa. Xa. Entonces, hai un tempo para cada cousa. Empezamos no hip hop, daquela molaba, pero era novo, Sí. era interesante.
pero a base de repetir deixa de ser interesante, entonces buscas outras cousas. Sí, sí, total. Entonces o salto de facer ahora cousas de electrónica é normal. Normal. Sí, eu beso no así tamén. Normalmente ocurre na maioría da xente. Eu teño falado isto con moita xente, sobre todo que xa teño unha idade. Digo isto moito, o digo medio ríndome, porque a idade é algo psicológico. Sí, e aí sigo claro sendo sí. xoven. Sí, claro. Pero que a xente da miña idade xa non escuita música nova, non busca música nova. Sí. Cando tes eres adolescente, xoven, hasta os 25, esa vida de ocio, de salir e que che mole a cultura musical. Bueno, e de vivir, de forzar a túa identidade. A túa identidade musical, Claro. diso se trata. E cando a tes forxada, a gran maioría da xente se queda aí. E logo vive da nostalgia. A nostalgia vende a un saco de discos e entradas de concertos. E a gran maioría da xente se queda na nostalgia. E poucos somos os que seguimos buscando novos artistas, novos estilos, novas creacións, cousas que nos inspiren. Sabes? Sí, a ver, a min pásame, por exemplo, eu que sei, pois un pouco que che decía, sabes? Por exemplo, a expectativa de poñerme a facer un proxecto que a min, por exemplo, me guste moito e que ao final digas, joder, é que ninguén me canta aquí encima, tío, sabes? E sentir esa sensación como de que sempre está incompleto, sabes? De que non tal. E logo despois, pois eu que sei, unhas certas cousas, pois como que ten que ser pois cantable, como que ten que ter unha estrutura X, tal, non sei que, sabes? Pois un pouco eso é algo que a min, sabes, ahora mismo como que me frena un pouco, pero logo tamén o que distí esa necesidade tamén de natural, o sea, é unha necesidade, o sea, a min náceme, o sea, eu necesito descubrir cousas novas, o sea, ao mellor hai un día no que isto xa non me pasa, sabes? Claro, sí, pode ser. Pode ser, e me convierto en uno destos que digo que voy a ver a, sabes, a Metallica, tal, sabes, en plan, porque era lo mejor. Pode ser, pero o día que te acomodes e deixes de buscar cousas novas, descubrirás un día un artista novo que faga algo que che enganche a cabeza e che faga pensar, me encantaría haber sido eu o que fixera iso. Sí, claro. E bueno, logo hai outra parte tamén que ten que ver coa música e é que a interpretación que ti fas do mismo disco escoitado fai 20 anos ou escoitado hoxe non é a mesma, tío. Sabes? Eso tamén é así, sabes? Digo, por ver as cousas con retrospectiva ou tal, sabes? Ao final tamén hai moito de eso, sabes? Cantas veces, tío. Mira, un disco que hai pouco volvín a escoitar, que había desde os tempos do instituto que non escoitaba, O clandestino de Manu Chao. Hostia. Fíjate que non ten nada que ver. Sí que ten un toque aí producido, non electrónico, porque é acústico e tal. Vino 2 veces en directo, flipante a directo. E é un disco que influenciou a mogollón de músicos. E Manu Chao nese disco, xa fai tantos anos, non se ceñía aos esquemas, que é algo que está no de facer música electrónica con aparatos, está a opción de facer o que fai todo o mundo, ou a opción de buscar novos límites. E nesa estamos nós, porque me parece que ti tamén estás por aí. Non sei se en buscar novos límites ou sea, ou darlle unha volta de tuerca máis nova, pero algo novo. É dicir, novos límites na miña propia historia, non novos límites en plan de descubrir unha tecnología nueva para a humanidade ou un ritmo novo para a humanidade, non. É dicir, pero no que é a miña movida, explorar e evolucionar e descubrirte a ti mismo, sabes? O sea, é dicir... Ainda que sea o que falábamos ao principio, sí. mete gaitas en bases de hip hop. É algo novo. Sí. Nadie fixo nunca antes. Sí. Sí, o sea, algo de eso, sabes? Non sei se cando se dice o de descubrir ou tal, son así como a unha cousa bastante grande, pero sí, eu creo que ao final cada un no camiño que vas facendo necesitas... Hai innovacións máis grandes e innovacións máis pequenas, sí. pero son innovacións. Sí, pero eu que sí que che podo decir ao 100% que necesito investigar non sempre no futuro, no que sale hoxe, aquí agora, sabes? Pode ser en cousas pasadas, ou que sei, este verán, non? Antes do verán, na prima, estuve como obsesionado aí coa música estilo Bugalú, tal, non sei que, sabes?
pois eu necesito alimentarme de cousas, sabes? E logo o resultado do que acabe facendo eu non creo que acabe eu inventando nada, pero sí que necesito ese chute, tío, ese descubrir cousas novas, enfrentarte a eso sí que, vamos, o sea, o necesito con total, pero con total, vamos, o sea, totalmente. Sí, sí, porque ahí está el interés de meterse en estas movidas. Sí, sí, totalmente. ¿Y qué te iba a decir? Y ahora mismo, bueno, ensinachasme antes un tema que está bastante guapo. Pero ¿qué andas...? Solo bastante, teño que melloralo. Joder, qué malos son. No me vale. No, estaba muy guapo. Corrijo. Ponemos ya aquí un titular. Muy guapo. No, estaba chulo. Pero bueno, si querías contar un pouco cousas que estés facendo, cousas que leves traballando estes anos, porque eu que te teño cerca, sei que ao mellor pois non eres unha persona demasiado activa publicando as cousas que fas, pero eu sei que estás facendo movidas e que nunca paraches de facer cousas. Nunca parei. Entonces, pois que un pouco, pois eu que sei, que nos dixeses aquí. A ver, eu fago... En que andas tramando. Fago colaboracións con outra xente, teño feito algún remix, teño feito mezclas para outra xente. Mezclas de sonido, de técnicas, vamos, sin composición. Tes tamén un proxecto con Yago el Tolo, ¿no? Temos Habitación Cero, un grupo que vos recomendo. Está moi ben. Igual non está guai que o diga eu, pero que a mí me encanta. Damos fe, pero con Habitación Cero, Yago e eu estamos nun punto no que non nos marcamos ningunha meta. Facemos a música con total liberdade e é unha sensación cojonuda. Facemos a música que nos mola, da maneira que nos sona ben, e conforme vamos podendo, e sale unha música que me dá igual se che gusta ou non, por decirlo así. A min gusta, a mí me encanta. Claro, e me vale. E non espero nada máis desa música. Claro. E Iago igual, estamos no mesmo punto. Genial. Estamos no mesmo punto. E, de feito, é como se debería facer a música, así, por o placer de facela, pola maneira de disfrutala. Porque isto é algo que hai que disfrutar. A veces se sufre bastante. Cuidado que o rollo creativo chega a ser chungo, te rayas moito en como facer as cousas, como conseguir que son de determinada maneira e conseguilo ou non, ou querer ir por un camiño que non che acaba de sair ben, e intentalo. Ten moito de esforzo. Aquí hai unha cultura de esforzo e de buscarse a vida moi potente tamén. Sí, claro, totalmente. Que tens que ter moi claro que isto che gusta, senón abandonas as primeiras de cambio, non? Pero seguir aí facendo cousas novas, aprendendo estilos novos co paso dos anos é porque isto che mola. Sí, totalmente. Agora que estou facendo, pois veño de gravar cousas aí. Non quero desvelar demasiado porque quero guardarme un pouco de factor sorpresa. Me estou sacando... empezando un novo proxecto con un novo nome artístico, con colaboracións inesperadas. E, bueno, habrá algún vídeo por aí e un nunca sabe onde te van a chegar as cousas. De momento teño 3 temas feitos aí na guanteira que quero sacar ao mundo da mellor maneira posible, pero que no proceso de facer a música tamén teño que aprender o proceso de publicar hoxe en día proxectos musicais, que é algo que teño que aprender, porque xa non se venden CDs nos bares, como antes. Xa. Entonces aquí hai algo en paralelo. Hoxe en día tens que estar en Spotify, en YouTube. Se non tes un vídeo parece que a música non existe. Se non lle poso unha cara, como comentábamos antes, parece que non existes. Claro, dun músico como a min que vendo que dedicarme 100% á música, o sea, ao sonido e o demais non é cousa miña. Hai un gran cambio aquí de social e de como publicar as cousas e conseguir chegar un pouco á xente. Entonces, eu vou facer cousas novas, con un novo nome, e non sei que vai a pasar, se vai chegar a algún lado, ou se vou chegar a facer 5 temas e aí me planto. Non o sei. Pero tampouco me importa demasiado. Xa. Non che pode importar, e é parte da miña filosofía, non podes ter demasiadas expectativas. Antes falábamos de que proxectos que tuveron un mogollón de éxito e tal, e estuvo guai, che fan ganas de esforzarte para conseguir éxito, sea o que sea que iso signifique. Pero
a verdadeiro triunfo disto está en disfrutar no proceso de facelo. Sí. Sí, sí. Iso ten que ser o ingrediente número 1, que o disfrutas. Porque logo, cando me toque poñerme diante da xente con o novo material, teño que disfrutalo. E a xente ten que percibir que eu disfruto, porque senón que sentido ten? Sí, no, ao final o que va nese caso en concreto son conexións humanas, sabes? O sea, quero Sí. decirche, Non ti si hai un pavo frustrado dando un Exactamente. concerto non conectas con él, sabes? Conexións humanas, a iso se reduce todo. Porque o estilo podeche gustar ou podense non gustar. Totalmente. Nadie pode decir este estilo é unha merda e este mola mogollón. É a túa opinión, nada máis. Totalmente. Tuve unha época de DJ, de pinchar en discotecas como faste agora, donde aí ves como a música afecta a humanidade da xente. De como se acertas poñendo un tema, todo o mundo sorrí e se empeza a bailar e se forma unha festa do 15 e se te equivocas, veñen á cabina e che protestan, sabes? Sí, E che total. protestan, tío, que mierda estás poniendo? Sabes, que hai que ser Total. moi fino a hora de pinchar. Sí, E sí, é sí. humanidade, as relacións que está a veces cos músicos e coa xente, todo vai diso, de relacións cos demais. A música, na súa base, é iso, relacionarse cos demais. Sí, sí, totalmente. De feito, bueno, cando decías antes que falábamos antes fora de cámaras de poñerlle cara, sabes, da importancia que ten hoxe en día, que ti necesitas poñerlle cara a música, sabes, porque senón o que falábamos antes de como se chama, pois de unha, sabes, da música que fai a IA ou o que sea, sabes? Sí. Necesitamos facer cousas que humanicen un pouco eso, sabes? Pero bueno, foixeme un pouco santo ao ceo para o que iba a decir, porque non me acordo, tío, porque enfilei con isto. Tiña algo que ver co tema dos bolos e das relacións humanas que estábamos falando, pero foixeme totalmente o santo ao ceo, tío. Pero bueno, eu, por exemplo, co tema que acabas de decir de pinchar, pois totalmente de acordo, sabes? Ao final, por exemplo, pinchar é un exemplo moi básico para isto que acabas de explicar, sabes? Porque ti non podes interpretar mal unha canción que xa está grabada, sabes? É dicir, daslle play, sona esa canción. Pero claro, tes o poder de facer que eso pois fluya dunha maneira ou facer que eso se vaya a de tomar por manexar a culo. enerxía. Un DJ Sí. manexa a enerxía. Esa é a misión básica do DJ. Manexar a enerxía do sitio onde estás. Sí, totalmente. Entonces dirías que para bueno, non sei se para este ano, esta charla vais a publicar en xaneiro. Entonces, para este 2026 veremos algo de música nova. Crees que Sí, que algo estaremos? habrá. Sí, Algo habrá. este ano. Algo habrá, se lle falta pouquiño. Bueno, genial. Algunha cousa, por exemplo, co proxecto este de Habitación Cero, como algunha actuación ou algo que teñades en mente para facer ou tal? Con Habitación Cero hasta ahora só fixemos un directo e nos saliu dunha maneira que ni sequera nos esperábamos. Durante os ensaios descubrimos unha maneira de transformar a música, entonces levámoslo a directo transformada en algo tecno, por decirlo así. Tecno, pero tecno de caixas de ritmos, das repetitivas e das duras e tal. Con cachos intercalados de música e tal. Estaría ben repetilo, pero a verdade é que non temos nin fechas, nin nada palabrado, nin nadie nos chamou, nin nos chamamos a nadie, por decirlo así. O temos aí parado, se nos apetece faremos máis cancións, se non, pois non. Xa, É un totalmente. rollo moi libre, o da Habitación Cero. Pois moi ben, Xavi, tío. Vamos a ir pechando o vídeo, non sei se queres despedirte con algo en concreto ou tal, pero bueno, eu Non, nada. non queres mandar un saludo aí ou tal ou que sexa para despedir o vídeo.
Si teño que mandar saludos, a ver, os primeiros a miña familia, non sei se a miña filla algún día verá isto e entenderá todo o que estou dicindo. Teño unha Seguro filla de que sí. 4 anos agora, que a miña filla de 4 anos me pide extraperlo no coche. Papi, vamos extraperlo, vamos a Tutumán. Tutumán, sobre todo. Claro, é así. Sí, sí. E lle encanta. E logo, cando acaba de extraperlo, ponme desas con Iago. Claro, joder, pois que guai. Y- Home, ten que ser tamén bonito, sabes? Que joder, que o teu vello faga música e que a música que fai teu vello este guapa, joder, sabes? Para Ten ela- que molar, tío. Para ela é normal, ela naceu con isto, entonces eu Claro. non sei como vai asimilar realmente. Xa. Pero bueno, guai. Pero sí que digoche que, tío, eu da xente coa que fixen música, con moi poucos non me levo. En xeral, con todos somos amigos e pasan os anos e nos seguimos falando e levando e guai. Isto da música é algo que une moito, tío. Sí. Si teño que saludar, tú, Iago, es más, un tío moi guai. Sí. Que sei, Slowly, que nombrábamos antes, a Paco Serén, meu gran amigo. Con Paco Serén tamén se podría falar de anécdotas e tal. Anxo Lorenzo, Xavier Blanco, non sei, me estou deixando un mogollón de xente no tinteiro, aí seguro, que pasei ratos guapísimos con eles, e bueno, que me perdonen, e nada, o que queda por vir, pero, tío, sobre todo che quero agradecer a ti que me trouxeras aquí, Nada, home. deras voz no teu espacio, e un placer, Xandre, falar contigo, estar contigo no teu estudio, e aí está claro que estamos no mismo pau. Un crack. Este home, un crack, un profesional. Profesional é a palabra para definir a este home. Gracias por todo, Xavi. Un placer enorme. A ti, Sandra. Claro a ti. que sí.